Ola, moi boas. Chámome Julia Valde e son unha ilustradora e tamén unha educadora artística que reside na cidade da Coruña. Eu son coruñesa de nacemento, pero vivín durante moito tempo na cidade de Barcelona e, dende fai un ano e pico, instaleime de novo na miña cidade natal, a Coruña. No meu traballo alterno técnicas máis tradicionais e analóxicas con debuxo digital. Por unha banda, as técnicas tradicionais gustame moito porque axúdanme a conectar máis co que estou tratando de representar, coa parte máis sensorial e máis intuitiva do debuxo, e, por outra banda, o debuxo digital é moito máis práctico, permite facer moitos cambios e modificacións e realmente axuda a facer o proceso máis áxil. Para esta ilustración comecei debuxando libremente cabalos para conectar un pouco coas formas e a forza do animal e tamén as mans, etc. para, digamos, empaparme da esencia do que quero representar e despois digitalmente axusto a composición e aplico a cor. Na ilustración que elaborei para esta ocasión quixen conectar por unha banda a orixe de Xosé Vizoso e por outro a súa obra. Na imaxe podemos identificar dous planos. O fondo, en branco e negro, representa a localidade de Mondoñedo, onde Xosé Vizoso naceu nos anos 50. Non é calqueira día, é o día da feira de San Lucas. Un motivo que foi recurrente na obra de Vizoso é que el mesmo señala que xa dende cativo gustaballe moito debuxar os cabalos nesa ocasión, non? E despois, ao longo da súa traxectoria, debuxou múltiples cartaces para este evento. E incluso dentro das figuras de sargadelos máis coñecidas súas, tamén están figuras de cabalos. Así que este é un motivo recurrente na súa traxectoria. Entón, por un lado temos ese fondo, ese contexto que é o Mondoñedo dos anos 50, que o mostrei en branco e negro, tamén facendo referencia pois ao tipo de fotografía que coñecemos desa época, etc. E no centro da imaxe hai un reencuadre que sería a libreta de Vizoso, onde vemos ese mesmo motivo, os cabalos, pero representado con moita cor, moito dinamismo e cunha lenguaxe gráfica moi vanguardista, moi contemporánea. E penso que isto é unha boa síntese do traballo de Vizoso, que está arrelado na tradición, pero cheo de experimentación, de cambio, de transformación e que leva un pouco ese imaginario da Galicia rural de metade do século XX a un lenguaxe actual, vanguardista, moderno, etc. Entón, esta foi a miña intención nesta creación. Espero que faga xustiza á obra de este gran artista. E nada, encantada de participar. Moitas gracias.